O Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro caeu na casa ante un rival directo pola permanencia. O Tomiño deulle a volta ao marcador para remontar e levarse os 3 puntos. Fin de semana negativa para o Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro na súa aventura na terceira federación. As boirenses recibiron a visita do Tomiño feminino, rival directo pola permanencia, pero nesta ocasión superou as do Barbanza para levarse 3 importantes puntos. Era clave para as de Miguel Ángel Ramos conseguir o triunfo, pero non deron coa tecla para dominar o duelo. Todo comezou ben para as locais. Dominaron nos primeiros minutos do encontro e o gol boirense non tardou en subir ao marcador. Laura Alejo non errou e mandou o esférico ao fondo da portería rival para adiantar o Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro no minuto 6. O Tomiño apenas xeraba perigo grazas á boa defensa boirense. Sen embargo, no último tramo da primeira metade tiveron un desorde que aproveitaron as visitantes para empatar no minuto 43 e no desconto, xusto antes do descanso, deron a volta ao marcador co 1-2. Duro golpe para o Boiro, que regresou ao céspede coa intención de igualar de novo o choque, pero sen éxito. Non conseguiron xogar con claridade e apenas xeraron ocasións, polo que o marcador non se volveu a mover. Derrotado a Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro, que pechou esta quinta xornada no 9º posto da clasificación. Esta fin de semana non hai liga, polo que as boirenses volverán a carga o 2 de novembro xogando a domicilio co do Maio.